Marta Míguez é unha incorporación segura para o deporte galego. Marta Míguez é unha incorporación de unha muller para seguir tirando do deporte moi especialmente o deporte femenino. E Marta Míguez é unha deportista que sabe que nada regala, que nada se regala, que todo se consigue con esforzo e con dedicación.